Invisibles, Monse Fajardo, Relatos do maltrato, A fábula da rá. Unha vez contoume un amigo a fábula da rá. Di que se metes unha rá en agua moi quente, pon todas as súas enerxías en pegar un chimpo para salvar a vida. Pero se a metes en auga fría e logo lla vas quentando, morre en auga fervendo sen darse conta do perigo. Pois iso pasa co maltrato.